Alumnos do Colexio Fermín Bouza Brei, clase de segundo B. Recordandes, é unha landra, a semente do carballo. Eu recollina nunhos montes próximos a este, metímola nun bote de cristal, enchímolo de algodón, botámoslle un pouco de auga e xerminou. E tal como vos prometín, vámola plantar nun bosque que ardeu recentemente. Esta é a Serra do Larouco. Recordades o que é unha serra? Unha serra é un conxunto de montañas. Esta é a primeira montaña da Serra do Larouco. Todo o que está detrás desto está ardido. Son máis de 3.500 hectáreas. Unha hectárea son 10.000 metros cuadrados. Imaginaivos, foi un incendio tan grande que é como se ardese toda a cidade de Vigo. Esta serra antes era considerada sagrada por a xente que vivía aquí. Por que? Porque antes non había tantos libros, nin había tanta información do que pasaba. E a xente pensaba que as tormentas, que as chuvias, que o sol era a montaña que yo mandaba. Por eso a xente respetaba moito esta montaña. Pasamos de respetala tanto a queimala e a maltratala. Cuando hai un incendio forestal, os primeiros perxudicados son as árbores. Mirai, esta era unha árbore que por lo menos tiña 50 anos. Queimáronse absolutamente todas as árbores que hai nesta zona da Serra do Larouco. E non só eso. Despois dun incendio, a vexetación desaparece e descúbrese a miseria das persoas. Fixaivos, cuánta basura quedou descoberta tras o incendio. Bandexas, vidrios, e o peor de todo, pilas. Un montón de pilas. Que quedarán aquí hasta que alguén as quite, estarán aquí contaminando e contaminando os nosos montes. Pero non todo son malas noticias. Mirai, sabendes o que é isto? Isto é un piñeiro. Recordandes? Árbore de folla perenne. Pois este piñeiro naceu aquí sin que ninguén o plantara. Por que? Porque as piñas dos piñeiros, ao arder, co calor, ábrense e soltan a semente. Entón, a partir desa semente, foron nacendo estes piñeiros. Que esperemos que dentro dunhos anos, pois toda esta zona volva a estar chea de piñeiros. Pero para que este esta zoa como estaba antes, terán que pasar 60 anos. Ademais disso, tamén están nacendo outras árbores de folla caduca. Por exemplo, hai bidueiros e hai algún salgueiro. Nós o que vamos facer a continuación é plantar un carballo. Este carballo vai contribuir a que aquí volvan os animais, a que os paxaros podan facer o seu nido. E tamén, a co día que veñamos aquí visitar a zona ou facer unha merenda, podamos ter unha sombra. Xa temos aquí preparada a nosa landra. Cun pouco de sorte, pouco a pouco irá crecendo hasta convertirse nun pequeno carballo. E pasarán os anos e será un gran carballo no que os animais, os paxaros, poidan facer os seus ninos, onde poda haber esquíos, onde podamos pois descansar, se fai moito sol, pois sentarnos e disfrutar dunha sombra. Vamos a ver se temos un pouco de sorte. Botamos un pouco de auga e agora, para acordarnos do sitio, vamos a poñer aquí Fermín Bouza Brei segundo B. E o noso traballo non acaba aquí. Temos un montón de bellotas para plantar e vamos intentar plantar por este camiño para que faga sombra e tamén vamos plantar algunha castaña para que haya castiñeiros e podamos celebrar aquí un agosto.
E por último, a ver quen sabe quen é isto. Árbore de folla caduca. No libro de lingua galega falamos deles. Abeleiro, o froito, as abelás. E ademais, está a puntiño de nacer a flor. Se o plantamos, ao mellor en primavera temos suerte e xa nace a flor da abelá. Por que plantamos unha abeleira aquí? Vamos a plantar porque nesta zona antes, cando había os pinos, había moitos esquíos, moitas ardillas. E as ardillas, a súa comida favorita, unha das súas comidas favoritas, son as abelás. Así que vamos plantar un abeleiro para ver se volven os esquíos á Serra do Arouco. Para isto hai que lle facer un buraco máis grande para enterrar completamente esta parte que lle chaman cepellón. Pisamos un pouquiño. E un pouco de auga. E vou vos deixar, porque como vendes, ainda teño moito traballo. Espero que vos estendes traballando tanto como a min. Estendes estudiando as tablas. Adiós.